Dentro da súa axenda de campaña, o actual ministro de Sanidade e cabeza de lista do PSOE ao Congreso pola provincia da Coruña fixo un alto en Noia para manter un encontro con representantes da confraría e recoller as súas inquedanzas ante a autorización de vertidos da mina de San Fins. Responsables do Pósito e da plataforma en contra dos vertidos trasladaronlle a Miñones o impacto que pode causar o inminente inicio das verteduras, tanto a nivel medioambiental como socioeconómico. Eu creo que é moi importante manter ese apoio, que traslademos tamén o apoio pois o que é unha problemática que está a ter nesta comarca, co tema da mina de San Fiz, todo o apoio do Partido Socialista, polo tanto, unha vez máis, para poder afrontar pois ese reto que temos por diante, un reto medioambiental e que pode afectar non só aos veciños e veciñas de aquí, sino tamén a todo o que é o sector pesqueiro, como así o está demandando, e, polo tanto, pedirlle a Xunta que actúe de unha vez por todas e que vixíe pois todo o que está a acontecer nesta mina. Desde logo, son moitos os retos que temos de cara aos vindeiros 4 anos. Nós, unha vez máis, vamos a trasladar que estamos co sector da pesca, que seguimos co sector da pesca defendendo en Europa e que imos a manter a nosa postura pois para que non se retroceda nun só dereito do que é un sector clave para nós como galegos e galegas. Durante a xuntanza, a plataforma solicitou a intervención do ministro para instar ao Goberno Central a incluir as presas de residuos mineiros de San Fins no inventario de instalacións de residuos mineiros abandonadas e clausuradas, ante os riscos que supón para a saúde pública e o medio ambiente. Xa no ano 2020, o Ministerio para a Transición Ecolóxica interpelou a Xunta sobre a procedencia da inclusión das presas no inventario.